Os historiadores e investigadores levan décadas traballando na recomposición do complexo puzzle da memoria, pero son moitas as resistencias que atopan o seu paso. Sabe o ben Dionisio Pereira, especialista na represión franquista, na historia do movemento obreiro social en Galicia, leva máis de 40 anos dedicado a esta tarefa, autor de arredor de 400 publicacións individuais e colectivas, galardoado co Premio de Investigación en Ciencias Sociais no ano 88, co Premio Roberto Vilar Bolaño e o Premio Galiza Mártir en 2007. Saudamos xa a Dionisio Pereira. Hola, boa tarde. Eu imagino, Dionisio, que nestes case 50 anos de carreira serían moitísimas, non? As resistencias que atopaches no teu labor como investigador, non? Sí, bueno, o que o noso colega Carlos Velasco define como memorias avergoñadas, persoas que non asumen o que lles aconteceu, bueno, obviamente pola dureza, non, de esas lembranzas, non? Pois tristemente é algo moi común. Moitísimas familias que sufriron a represión franquista onde era terrible, pois prácticamente non se falou nunca máis xa dela, non? E despois incluso hai xente que nega totalmente feitos que son objetivos, que sabemos que aconteceron, pero que foron borrados de maneira dramática, creo eu, da memoria de algunhas persoas, sobre todo en lugares que padeceron terribles circunstancias, non? Sobre todo xa co tema da guerrilla nos anos 40, iso é tristemente moi común. O silencio, o negacionismo son algunhas das barreiras aos que vos enfrentades os investigadores. Claro, ti levas tantísimos anos nesta tarefa que supoño que habería distintos estadios, non? Distintas etapas. Neses primeiros tempos, nos anos 80, no que estreábamos a unha novísima democracia, no que ti xa empezabas a remexer en papéis, non? Para reconstruir a historia do movemento obreiro. Aí nese momento, cales eran as principais dificultades? Bueno, a principal dificultade non era tanto, neste caso, a historia oral, non? Porque neses anos, fins dos 70, principios dos 80, aínda quedaban xente que vivira en primeira persoa aqueles acontecementos, e mesmo que tiveran responsabilidades sindicais, por exemplo, o que eu traballaba, non? O tema da CNT, coñecín xente que tivera cargos, e entón, pois, normalmente, non somente non teña problemas para falar, sino ao contrario. Falaban moito, non? Falaban moito. Sí. Non? A memoria oral é importante, non? A hora de reconstruir o relato, porque ás veces pois vense estudos moi academicistas que prescinden deses testemunhos orais. En que medida son importantes? Vamos a ver, eu son historiador como diría Julio Prada, por su capión. Es decir, eu son economista, son licenciado en Ciencias Económicas, ¿no? Pero me dediqué ao traballo da historia porque realmente o que me gustaba, ¿no? Ao longo de todos eses anos, ¿no? Entón, eu tamén non tive moita carga teórica, por decirlo así, para levar a cabo estas cousas. Eso, digamos, fuimos aprendendo en base ás condicións que tiñamos, non? Me refiro aos anos fins dos 70, perdimos dos 80. E aí o problema non era tanto, como che decía, de xente que non falara, este tipo de persoas, ¿no? Despois era distinto, pero senón que os arquivos eran un desastre. O sea, en aquel momento hai que tener en conta que hasta o ano 2004 non se abriron os arquivos militares. É dicir, non pudimos ver as causas militares que ahora botamos man delas continuamente, non? E entón, naturalmente, utilizamos a historia oral un pouco para contrastalas, non? Pero en aquel intre os arquivos nos decían tristemente moi pouco, non? Prácticamente periódicos, as hemerotecas é o que realmente traballábamos, non? Porque o resto non tiñas acceso. Por exemplo, o arquivo do Goberno Civil da Coruña non se pasou ao arquivo do Reino de Galicia, pois precisamente hasta mediados da década dos 80. É dicir que neses anos tínhamos que botar man da xente que falaba, non? Claro. Entón, que pasa? Cada un pouco aí ten a súa historia, porque
A mí me interesaba moito que acontecera na República, un pouco para reconstruir todo o que fora pues, un tecido asociativo que intentou mudar o país, non? E normalmente sempre acababa falando da guerra. O sea, ao final sempre falaban da guerra, é dicir, porque todo o que me contaban sempre ao final resultaba que fora esnaquizado por a brutalidade, no, da represión. Pero bueno, en ese momento o principal problema para min eran os arquivos que prácticamente non podías contar con eles, e con isto, cuidado, non quero facer unha crítica a moitos facultativos e facultativas que se desvivían, non? Por moitas veces para non tiñan medios ningún, prácticamente, non podías facer ninguna fotocopia, o sea, aquilo era unha situación moi tercermundista, non? Claro. E despois a cousa mudou, porque, claro, a partir xa dos 90, a xente foi morrendo, os que directamente viviran aquelo, xa tivemos que falar con familiares, xente ou veciñanza, non? E entón, aí é onde xa empezamos a cobrar, vimos moi claramente estas memorias avergoñadas que che acabo de decir, onde moitas veces atopaba xente, a mellor facías moitos kilómetros para facer unha entrevista e ao final tiñas que volver. E viñas de baleiro. Totalmente de baleiro, non? Claro. Dionisio Pereira foi un dos primeiros investigadores en sinalar directamente os responsables da represión. No ano 2007 foras demandado nos xulgados polos familiares do alcalde franquista de Cerdedo, non? Por unha frase publicada nun dos teus traballos. Como viviches persoalmente aquel proceso? Bueno, a mí colleume de sorpresa, porque, primeiro, a frase, a verdad que é o típico que pos presunto sempre, non, para que non haxa ningún tipo de problema. Pois había ese presunto, non? O sea que eu creo que a outra parte se pasou, quiso dar un escaramento en un lugar como esta Terra de Montes, onde o Partido Popular, pois, a dereita dominaba dunha maneira total, e esta familia, pois, tiña, pois, man dentro do Partido Popular, e entón, pois, quiso fazer un escaramento e creo que lle saiu mal. Pero, particularmente para min, estar 3 anos prácticamente en xulgados non foi, demasiado positivo, por decirlo moi suavemente, non? Porque, ao final, inda que gañei tanto en primeira instancia como na Audiencia Provincial de Pontevedra, e que ademais a resolución foi moi taxativa conforme a prevalencia do dereito a saber da ciudadanía, da liberdade de investigar por parte dos historiadores frente a presunta honra, en este caso, pois, inda que eso foi moi positivo e mesmo creo que valeu para outras denuncias que hubo despois, a ninguén lle quita o tempo, o desacougo e a situación económica, porque ao cabo eu tuve que pagarme todo, o sea, desde os abogados, os procuradores e demais, e ninguén me resarciu deso, non? Pero bueno, eso, o sea, acaso é o menos importante, e na que a outra xente sí que lle poda ter importancia porque lle pode afectar duramente, non? Claro. Nas súas condicións de vida, non? Pero bueno. Daquela creo que chegaran a presentarse hasta un manifesto de apoio con 200 sinaturas. Ti sentiches apoiado polos teus compañeiros naquel momento? Bueno, máis que eso, é dicir, ao final, vamos a ver, eu digo claramente, eu politicei, digamos, o que unha vez que suben que estaban en abogados, collome de sorpresa, te digo, porque ademais isto veu por unha moción que se presentara no Concello de Cerdedo de eliminar a rúa que ten o nome de ese alcalde, que era Manuel Gutiérrez Torres, o alcalde franquista, presuntamente vinculados ás represalias que hubo neste concello. Pois, en principio se aprobou por todos os grupos, o Partido Popular incluído, PSOE e Bloque Nacional Galego, pero eu non era concelleiro, non participara para nada nesa resolución, pero como escribira o libro, botaron a culpa a min, de que fora eu o instigador daquelo, en absoluto. Claro. Pero bueno, o que está claro que eu estaba totalmente a favor de que se retirara esa rúa, que por certo, tristemente, sigue tendo o nome de Manuel Gutiérrez Torres e habería que modificalo. Pois, bueno, e a partir de aí, como te digo, politicei no sentido, é dicir, que o ataque que eu recibín, para mí, un ataque político, porque de alguma maneira se intentaban intimidar
de maneira judicial todas aquelas investigacións, non, que estábamos a dar a cabo para coñecer digamos, o alcance da represión franquista cada un nas súas zonas, non? Claro. E iso para mí é claramente un procedimento político e respondí da mesma maneira. Eso prácticamente tuve apoio de todos os grupos, ainda que teño que decir que parte do PSOE non o fixo, outra parte sí, pero outra parte non. E o resto, dentro dos historiadores e investigadores tanto da academia como de fora, pois foi masivo, e non somente dentro do noso país, sino do resto do Estado español e mesmo de zonas de Argentina, por exemplo, Francia e algúns lugares. Foi bastante sorprendente e eu creo que eso precisamente foi o que a esta familia lle deu, digamos, bueno, a certeza de que meteran a pata, non? Xa, un episodio moi desagradable, moi sonado, pero en que medida foi importante tamén para animar a outros compañeiros e compañeiras a rachar con esas bellas resistencias e poñerlle nome e apelidos os vitimarios, Dionisio? Ou sigue habendo aínda silencios neste sentido? Eso é complexo, porque por un lado tiven problemas para continuar a falar. Como te digo, isto o que se intentou é, de alguma maneira, pechar a porta á historia oral, non? Esa que necesitábamos urgentemente, non? Recoller, porque se morría xente, non? E mesmo en algúns dos casos que hubo, paralelo ao meu, que hubo varios, máis importantes, se intentou tamén penalizar non só aos historiadores e investigadores ou investigadoras, sino tamén aos testemunhos, é dicir, aos propios persoas maiores que falaban, non? Conhezo o caso de unha investigadora asturiana, que Marta Capín, que a ela tamén lle fixo unha demanda, non somente a ela, sino a unha persoa de 94 anos que fora que lle contara as cousas. Eso é terrible, non? Eso que quere decir? Eu sí, vivín en directo de que algunhas persoas maiores nas que falaran con elas, despois pois foron moito máis reticentes para falar comigo, né? Digamos que eu era un problema andante, non? Eso por un lado, pero por outro lado tamén é certo que eu creo que toda a movilización que hubo, non somente, e naturalmente todo o movimento memorialista tamén, unanimemente, eso eu creo que, tendo en conta un pouco o que aconteceu despois, tendo en conta que isto foi no 2007, no 2007 ainda non comezáramos a traballar os vitimarios, que algo que ainda hoxe está pendente en boa medida, pero que xa se empezou a publicar, e a máis de maneira sin demasiados problemas. É dicir que sí que despois desto, que empezamos a traballar no tema dos vitimarios, sorprendentemente para mí non hubo moitos máis casos. Sí que houve, ¿no? Pero de feito hai 5 anos, pues, o caso famoso del catedrático de Universidade de Alicante, Juan Antonio Ríos Catalá, tamén un investigador navarro que se chama Fernando Miquel Arena, tamén foi denunciado hai 5 anos, e aquí en Galicia o compañeiro Carlos Lavío, que escribiu o libro de Meirás, e que acabou tamén nos tribunais. Sí, levaron os netos de Franco, non? Pero xa non foron moitos, é dicir, porque no tempo en que a mí me pasou isto, unha das cousas de apoio foi moi importante, foron unhas xornadas que se fixeron no Grove, un pouco organizadas pola Consellería de Cultura do Bipartito, na que se defendía precisamente o dereito a investigar, non? Entón, en estas jornadas participamos 6 ou 7 persoas de todo o Estado, entre Santiago Macías, por exemplo, non? O Dolores Genovés, que tristemente finada, non? Que era responsable de documentarios da TV3 catalana. Entón, foi unhas jornadas moi interesantes, e eu creo que de alguma maneira isto foi un pouco fixo dar un paso atrás, non? A presuntas familias que intentaran seguir por este camiño da honra, e mesmo, digamos, por a parte da dereita. É dicir, digo porque, como dos últimos anos, estes tres casos que te digo, pero foron hai 5 anos, é dicir, que cando agora sí xa estamos traballando no tema dos vitimarios, isto non, digamos, os ataques por o tema da defensa da honra
ainda que existen, non son tan directos, si non foron a máis, non? Eso tampouco non quere decir que a cosa non mude, porque tal como están... Claro, e hache preguntar agora neste contexto actual, non? No que asistimos claramente un branqueamento da ultradereita, negacionismo do fascismo, unha nova manipulación do relato, fin ao cabo, non? Sí. Cal é o reto do investigador e como vencer estes obstáculos? Bueno, eu sempre dixe que había que confrontar. Como eso non quero decir que teñamos que andar a tiros, ¿no? Pero sí que confrontar. Es decir, non podemos permitir que o fascismo volva a impoñernos como tenemos que facer as nosas vidas. E o que non pode tampouco impedir é que todo o que aconteceu se siga, digamos, persistindo na impunidade dos represores, porque eso precisamente, desfacer eso, é fundamental para deslegitimar o franquismo sedicente que aínda tristemente condiciona a sociedade española. Entón, non podemos dar un paso atrás en ese sentido, e por o que ves os meus compañeros, colegas, homens e mulleres que traballamos nestas temáticas, eu creo que por os traballos que leo deles, como che digo, afrontan valientemente esta cuestión, e eu creo que hoxe xa con toda a prudencia e con todo o rigor e con todo o contraste xa decimos nomes cando hai que decilos. Leva case 50 anos, como digo, intentando recompoñer ese puzzle da memoria, e nada, ven de publicar con Eliseo Fernández unha ampliación daquele estudo tan importante sobre mulleres libertarias na Galiza. Queda ainda moito por investigar, Dionisio, sobre o papel protagonista das mulleres na historia do movemento antifascista e da resistencia antifascista en Galicia? Eu creo que sí. Eu creo que a aplicación da digamos, unha visión de xénero debe ser transversal. E entón, nese eido quedan moitas cousas que investigar. E tamén penso que o testigo debería ser tomado precisamente por xoves investigadoras, mulleres. Pues, por exemplo, como a Tamara López, que vimos en Celanova hai un par de días. Eso que hoxe é preciso. E tamén penso que esta visión de xénero é moi enriquecedora, precisamente, bueno, para coñecer en maior medida o que aconteceu, e volve, digamos, a poñer, digamos, en valor todo o que é a cuestión da historia oral, que é fundamental, precisamente, no caso da represión sexuada, non? Porque tristemente non foi recollida moitas veces nas documentacións. Dionisio Pereira continúa traballando, sei que vais a ir publicado en breve outro traballo de investigación, non sei se quere falar sobre el. A miña pregunta é que episodios da represión de franquista en Galicia continúan prácticamente sen estudar, e que caixón, que documentos que están aínda baixo chave che gustaría acceder a eles? É unha pregunta complexa, ter que pasar revista, ¿no? Pero a mí se me ocurre, por exemplo, unha cousa, o que é a represión económica, que está moi ben traballada por Julio Prada, no que é a represión regrada, pero está moi pouco estudada o que foi a represión a brava, é dicir, a represión que se produce sin ningún tipo de cobertura legal, ¿no? Inda que eso de cobertura legal hai que poñer entre comillas, porque a legalidade dos expedientes de responsabilidades políticas, ¿no? do franquismo, ¿no? Pero a represión, digamos, o expolio que ten, sobre todo nos primeiros meses, pero continúa prácticamente, e despois se volve a reproducir nos tempos da guerrilla, o expolio das casas, de todos os bens que había nelas. Isto sabemos moi pouco, porque tamén mesmo, e moitas veces vai xunto coa represión sexuada. Moitas veces as mulleres se les deixan en absoluta miseria, ¿no? E les pasa pues todo o que sabemos que pasaba, ¿no? Entón, esta represión económica ainda está por enxergar a importancia que tivo precisamente de cara a condicionar digamos, a vida de moita xente, sobre todo xente que non era dicta do réxime, non? Hai moita xente que non tivo outra que dedicarse a sobrevivir,
porque non había nada, non había, en fin, medios para nada, prácticamente para sobrevivir, ¿no? Entón, isto eu creo que é algo que é necesario avanzar, e tamén o tema da guerrilla, o que pasa que agardamos que se publiquen algunhas teses que están xa están en marcha. Bueno, xa se aprobaron, bueno, pero non está publicada, non? Entón, estas teses que dan unha visión global da guerrilla e a vincula de alguma maneira ás resistencias campesinas, para min son moi importantes de cara a superar, digamos, unha etapa que comenzou hai casi 50 anos Harun Jaime, da unha visión de conxunto da que é a guerrilla en Galicia, pero que desde o ano 80 prácticamente non tivemos máis que traballos descriptivos de zonas, non? Pero non globalmente, e sin facerse tamén unha visión analítica da relación da guerrilla coa sociedade na que se produce, non? Neste caso campesina. É unha temática que a mí me interesa moitísimo, na que polo que está publicado aínda está en mantillas, pero que eu creo que de aquí a poucos anos isto empezará a avanzar bastante, ¿no? Quedan moitísimos capítulos por escribir, nos seguiremos moi de preto a obra de Dionisio Pereira. Moitísimas grazas, Dionisio, por pasarte pola Ferida Bertano 36, foi un placer. Gracias a vos, a ti. Unha aperta. Hasta logo.